Ola, soñadoras e soñadores, aquí está xa por fin o vídeo sobre sementeira que vos prometín. Antes de empezar, quero comentarvos cal é o material que eu teño sempre xa disposto para empezar a sementar. Vale, estamos en principios de marzo, é unha época estupenda para sementar a maioría das cousas da horta de verán. E vou vos dicir un pouco o que preparo eu o día que vou facer sementeira para ter todo disposto. Vale, por un lado as sementes, vale? Teño aquí unha selección de sementes, xa as teño aquí preparadas. Un roto indeleble, xa veredes para que. Alcohol, papel, eu collo un destes de cociña e xa o teño sempre aquí no invernadoiro e cando o uso todos estos restos van ao compost, así que se convierten en tomates ao final, vale? Os recipientes que vou usar para sementar, que poden ser os alveolos típicos que podes mercar, as bandexiñas de cando se merca carne con bandexas, que é mellor facelo, xa sabedes, sin elas, pero sempre se poden aproveitar xa que se usaron. Estas típicas bandexas brancas que hai en todas partes, ou incluso estas, por exemplo, son reutilizadas de un catering, de un cole, e son as de lasaña. Poño dúas xuntas para que teña unha certa rixidez, vale perfectamente, e despois están unhas que son das miñas preferidas, que son estos caixóns, son dun moble de Ikea. Teñen a tira de anos e están estupendas. Sempre é mellor sen plástico, pero sempre que sexa un plástico que estamos reutilizando, como este, ou este que realmente era dun moble que despois xa deixamos de usar, pois ben. Tamén podedes facervos os vosos caixóns de sementeira super fashion retro con caixóns de mobles que xa non usedes, por exemplo. Agora levase moitísimo en Inglaterra, por exemplo. Pero bueno, vamos a tirar do que xa temos para que sexa absolutamente low cost. Despois, un sustrato. Eu merco un sustrato o normal, sin perlita, sin nada, a base de turba e de compost. Normaliño de todo, porque iso é para que xerminen as nosas sementes e despois, en canto teñan 4 follas, xa van á terra, vale? Aquí estarán o menos posible. E despois unha regadeira, a ser posible, que teña un efecto chuvia, bueno, que teña o dispersor, vale? Para que non nos caia o chorraco aí forte. Esquecíame un dos típicos recipientes, unha maceta, o tiña aí apartado. Vale, moi ben. Eu adoito utilizar maceta para aquelas sementes que vou necesitar poucas unidades, por exemplo, creo que vou usar para a cana índica. A cana índica que teñen bulbos que se comen, que aquí aínda que non sabemos, en Galicia se dá fenomenal e non nos comemos o bulbo. Bueno, pois nada, por aí 5 ou así que nunha maceta me van ben. Despois, no de alveolos, vai genial as cousiñas que se sementan de 3 en 3 ou de 4 en 4 ou 5 en 5, por exemplo, remolachas, cebolas, guisantes. Eu vou poñer grao de bico preto, garbanzo negro, do norte de Portugal, un cultivo totalmente tradicional, chulísimo ademais, porque o garbanzo negro queda genial. E despois, cando quero sementar cousas que hai que repicar, é dicir, que cando teñen 2, 3 folliñas, as cambiamos a macetiña individual para que collan un tamaño antes de poder ir afora por temperatura, entón a min gustame utilizar as bandexas. Eu utilizo bandexas que non teñen burato, porque en realidade é para repicar a planta en canto xa teñen nada, un par de folliñas, 3, 4. Entón aquí non van a estar moito tempo, nunca o vamos a encharcar, tampouco temos problema de que necesite estar con buratos, e tamén é certo que se veñen un días así de calor sahariano no medio de o inverno ou a primavera, sempre va a manter mellor a humidade que, por exemplo, os alveolos. Os alveolos tendes que ter cuidado porque enseguida se secan. De feito, a min gustame poñelos en riba dunha bandexa que non teña buratos, para que polo menos aí manteña un pouco a humidade. Vale, entón, se queredes, vamos a empezar
polas sementes que sí que vou poñer bastante cantidade de planta, como 20 plantas por variedade, que son, neste caso, elexín tomates. Vale, vou facer unha sementeira de tomates e nesta bandexa eu fago 3 filas. Vedes que aquí teño marcados das anteriores. Esta é do inverno, do verán pasado, pois agora pinto por aquí que xa o borrei, para eso queremos o alcohol. Vale, borro o que tiña do ano pasado e agora co roto indeleble marco. Normalmente o que fago é marcar xa ata onde vai cada liña, vedes? Aquí vai ir a liña de un tomate, aquí de outro e aí de outro. Entón me van a caber 3 variedades de tomate nunha soa bandexa. Moi ben, pois vamos a elexir. Aquí escribimos a variedade que vai en cada carreiro e a data, para saber canto nos tarda en xerminar, ou se xa vemos que a data xa é de hai moito, pois que non xerminou, ainda podemos estar a tempo de poñer outra. Vamos a ver que podemos elexir. Teño aquí o top 10 do ano pasado, os que máis me gustaron. Bueno, vou elexir o tomate Clara, que é un tomate tradicional da zona de Gondomar, que deume a veciña Clara, por iso chamo tomate Clara. Vou utilizar o Forest Fire, que é unha variedade perfecta para veráns curtos, como aquí en Galicia, que se dá xenial en maceta, que é baixiño, para cultivo en terraza vai fenómeno. Este, que ademais moi precoce, empeza a dar tomates o primeiro. Pois entón vou poñer un Clara, un Forest Fire, e vou poñer un uva verde. Chamolle uva verde, pero non sei o que é. Viña no mix de cherries de Cocopelli, e é que parecen unha uva verde, o comes e o tomate máis doce que te podes imaginar. Bueno, está xenial. Vale, pois elixo estos 3. Entón, vou poñer os nomes e volvo con vos. Vale. Vamos a ver, poño aquí isto, aquí poño Clara, poño a data de hoxe, cando vexades o vídeo será marzo, pero hoxe ainda é o último día de febreiro. Aquí poño Forest Fire e aquí o uva verde. Vedes, queda perfectamente rotulado e entón así vou saber perfectamente que hai en cada carreiro. Vale, agora o seguinte paso é poñerlle a isto compost, ou, bueno, a terra que o sustrato que merquedes no agro correspondente ou no viveiro, ou, bueno, se sodes maestros do compost, pois xa teredes vos o propio sustrato. Vou no poñer máis ou menos ata a metade, vale? Estou de volta xa co sustrato posto. Máis ou menos ata aquí, vale? Que este todo uniforme, non o esmaguedes, porque agora vamos a facer un truquiño. Antes de poñer as sementes, vamos a botarlle unha chuvia, vale? Carregadeira, porque así, por eso quería o efecto chuvia, vedes? Porque así bota moi uniforme, sin danar a superficie, e tampouco bota moitísima cantidade. Pero isto fai que nos quede o sustrato xa máis asentado e as sementes van a quedar como pegadas, van a quedar xa, sobre todo cando é semente pequena, vai quedar pegada. Para marcar as liñas, estas liñas as marco así, fago como un pequeno surco, porque despois é moito máis fácil para separar as plantiñas. Vamos a ver que atopo por aquí. Unha piqueta que andaba por aí do invernadoiro. Vale, simplemente fago como unha liña seguindo a marca que lle fixen onde está o nome, e agora vos enseño como queda. Bueno, quedoume un tomate con máis espacio que outro. A ver. Non sei se se ve. Vedes os carreiros? Así delimitamos un pouco mellor e a hora de despois trasplantar queda mellor. Bueno, no que me quedou pequeno poño do que teño menos semente, que creo que uva verde. Vale. Entón, agora, importante, non confundirse.
Así que o declara no declara, o de Forest Fire no Forest Fire, vale. Ben, abrimos nos o noso chisme de sementes. Sempre está ben, si tendes, ter aquí pois unha cunquiña ou algo. Mirad, vou coller a capa. Unha cunquiña onde se ve aquí, onde botar as sementes antes, contámolas e así vemos un pouco o espaciado, vale? Porque tampouco queremos nin moi xuntas, nin que nos quede espazo por aí. Este era papel reutilizado de facturas, de historias, isto ao compost tamén, a facer tomates. Vale, bueno, pois máis ou menos creo que temos un 2, 3, 4, debemos ter como 16 ou así, vale? Moi ben, este era clara, poñémolo no centro. Agora vos enseño como quedan. Vamos poñendo, deixo como 2-3 centímetros entre cada semente e poño un carreiro a un lado, outro a outro. Agora vos lo enseño. E despois, cando son moitas sementes, pois unha no centro. Despois sepárase moi ben a plantiña, porque como facemos cando a plantiña aínda é pequena, tampouco creades que as raíces van a estar ben separadas. E ademais, onde teño por aquí, gardo estas culleres, esta creo que é de bico deixado, é compostable tamén. Gardo estas culleres para despois sacar as plantiñas sin fastidiar as raíces, pero eso xa noutro vídeo enseño. Vale, me quedan nada, 3, 2, vente para aquí, moi ben, esta e unha última, perfecto, vale, a ver si se ve. Si, vedes, puxen este espaciado, como 2-3 centímetros entre cada unha, vedes como estar mollado o sustrato, quedan aí pegadiñas. Moi ben, perfecto. Pois antes de tapar, vou poñer as sementes das demais variedades e volvo con vos. A ver se ven, están todas as sementes xa colocadas. E agora temos que tapalas con sustrato. E aquí vou vos dar unha regla básica. Cada semente quere por riba a mesma cantidad de sustrato que o que ocupa ela. Entón, por exemplo, esta semente de cana índica, pois poñeremoslle de sustrato o que ela ocupa, pois como medio centímetro. A de tomate é moi planiña, así que só que tapemos e que deixemos de ver a semente. Unha capa moi fina que simplemente deixemos de ver a semente. A de apio, por exemplo, que é minúscula, prácticamente non quere nada porque incluso necesita que o sol lle dea para poder xerminar. A de unha faba grande, pois outro tanto de terra. Vale, entón, unha regla básica é moi fácil de recordar. A semente quere, pois, tanto como ocupa ela. Entón, nada, aquí, pois espolvoreo como se fora en cociña, como se espolvoreáramos fariña. Pois eso, porque como queremos moi pouco sustrato, pois xa está. Cando sementamos a voleo na horta, por exemplo, guisantes, cenorias, o que sementedes a voleo, pois o mesmo, vale? Si lle botedas un pouquiño por riba, xa está, vale? Mais ou menos. Que les queda simplemente cuberto. E agora, segunda chuvia. Botamos unha chuvia, vedes, tampouco é moito, é simplemente que queda todo mollado, pero non encharcado. E agora isto o poñemos no noso estante. Xa temos aquí a nosa bandexa no estante do invernadoiro e agora vamos a facer, sento aquí, as outras modalidades. Vamos a empezar polos alvéolos. Isto recordade que é perfecto para, pois para esas especies que normalmente sementamos 2, 3, 4, 5 en cada alveolo e despois xa o plantamos así todo xunto. É dicir, de guisantes, por exemplo, adoitase poñer 3, de remolacha podemos poñer tamén 3, aínda que despois medren xuntas, cada unha va a ter, van facer así como, pois eso, van a medrar en 3, entón cada unha vai ocupar o seu espacio e vas collendo a máis grande e as outras siguen engordando. Ou, por exemplo, allo porro, cebola,
tamén vai ben en grupos de 3. Entón, neste caso, vamos a usar grao de bico preto, que tamén vai xenial. Vou poñer 3 por alveolo. Xa vos dixen que os alveolos normalmente veñen nunhas bandexas que tamén teñen burato por abaixo. E en realidade aquí a primavera, como veña soleada, isto seca enseguida porque é moi pouco volume de terra. Entón, gústame poñerlles unhas bandexas que non filtren. Entón, estas, por exemplo, que pois vou recollendo de familia ou amigos que ao mellor mercan verduras ou carne nestes recipientes, e isto, en vez de ir ao vertedoiro, pois o utilizamos. Poñemos isto aquí, e o mesmo de antes. Enchemos de sustrato, mirade, para encher de sustrato, para non encher isto de terra, de sustrato, utilizamos outra bandexa calquera mentras botamos isto, porque sempre se nos vai caer por fora. Isto botamos que desborde, vale, porque isto vai baixar. Entón, botades que faga montañiña, vedes que desborde, e agora facemos ras a ras, vale? E agora sí que xa podemos pasar a bandexiña onde vai ir. Isto queda como moi esponxoso, con moito aire. Entón vamos a facer unha cousa. Con 3 dedos, ou se vos dá grima cun roto, por exemplo, vamos a esmagar un pouquiño. Tampouco aí a presión, simplemente que baixe un pouco ese sustrato, que agora vai baixar máis coa auga, pero vedes? Agora xa sabedes o que toca, regar. Un pouco de chuvia. E agora que temos regado, é cando poñemos as nosas sementes. Vamos a ver. E diredes, sí, aquí onde lle poso o nome? Pois agora vamos a poñerlle o nome. É fundamental o do nome. Podedes usar, por exemplo, os pauciños de polo ou trociños de o que se vos ocorra. Hai quen rompe, hai quen corta as botellas de plástico e fai tiras e fai con eso, o que atopedes. Se se pode reutilizar un material que de outro xeito iría ao vertedoiro, pois fenomenal. Si pode ser biodegradable, pois como un pauciño de madeira, estupendo, pero só vos vai durar unha tempada. O que se vos ocorra. Aquí sí que é certo que escribir aquí é un pouco estreito demais. Vale, poño, neste caso vou poñer 3 por alveolo. Vale, 1, 2 e 3. Moi ben. Pois, vamos a facer isto un pouquiño rápido. E, bichedes que bonito é? Queda este garbanzo negro, este grao de bico preto, queda un pouquiño máis duro, máis firme cando o cocedes. Entón, se por exemplo queredes unha receita que solte ben a fécula, que faga, digamos, espesiña a salsa, non vai quedar espesa. O sea, se facedes, por exemplo, uns callos e queredes que quede espesiño, non queda ben. Pero, por exemplo, agora na época que ven agora de cuaresma, que é típico, por exemplo, o bacallao con garbanzo e espinaca, ou podedes cambiarlle a espinaca por leituga, por exemplo, queda impresionante cociñada, pois se lle poñedes este garbanzo preto, non perde a formiña, queda moi firme, pero queda riquísimo. E ademais vos queda unha pota de bacallao con garbanzo chulísima, porque queda así escura, preta, queda moi guai. Ben, pois xa temos os nosos garbanzos. Podemos premer un pouquiño para que baixen un pouquiño máis. E agora, espolvoreamos. Vou cambiar outra vez de bandexa. Estou cun baile de bandexas. Espolvoreamos simplemente para tapar pois ese medio centímetro que sobresaen as sementes. Volvo a facer así, que me queda ras, e xa sabedes o que toca. Outra de chuvia. Outra de chuvia. E vedes neste caso, como os alveolos teñen burato por abaixo, pois vai caer a auga sobrante, pero nos queda retida
na bandexiña. Entón, no momento en que isto empeza a secar, vai coller auga por abaixo, por tensión superficial, xurrup, e non van a quedar tan secos, porque que a verdade a veces teño perdido plantas por ese tema. Como lle poñemos o nome aquí? Pois o normal é pinchar aquí un pau de o que queirades. Eu vou usar pois esta culler. Estas culleres valen perfectamente. E poño GB preto, que xa sei que é, Grao de Vico preto, e a data. Lembrade para saber. Ping. Listo. E nada, isto tamén para o estante. A facer oco. Chega un momento que o de facer oco complícase. E xa por último, a macetiña. Collín esta pequena porque vai ser para poñer a cana índica, pero nos vale o mesmo exemplo para un macetoncio, como que irades. Se ides, por exemplo, facer unha horta urbana, unha horta de terraza de balcón, ou todo en macetas, eu recomendo vos primeiro a facer a sementeira, como fixen eu, por exemplo, de tomates. Facer a sementeira en bandexa e despois repicades xa a maceta. O ideal é ir maceta mediana, grande e tal, pero se non queres facer tantos cambios, pois directamente a maceta grande, pero non sementar directamente aí ás veces, porque claro, unha semente en un macetoncio, bueno, é máis cómodo de outro xeito. Despois vedes cantas plantas tendes e xa planificades como o ides poñer. Ben, entón neste caso aquí vou poñer 5 sementes de cana índica. Isto ten buratos, e por aquí a verdade é que colase bastante terra e perde bastante humidade, pero por outro lado queremos que isto tamén evite que se encharque, non? Entón, os buratos están ben, pero vamos a tapalos un pouco, non impermeabilizalos, pero sí facerlle como unha tapadiña. Podedes usar os papéis que usades para limpar a man, que non sei que tal, dobrados en 4 e postos aí ao fondo, por exemplo. Podedes ter unha maceta onde ides botando todos os papéis de limpar e tal, que non teñan tóxico, claro, e usades para o fondo. Ou se non, eu teño por aquí, a borraja está estupenda de follas, pois collo unhas folliñas de borraja, ou de estruga, pero con guantes, ou calquera folla. Se tendes de consuelda, se tendes consuelda rusa, eso é perfecto. Poñedes un par de follas de consuelda rusa aquí no fondo. Isto vai a evitar que se nos deshidrate demasiado no verán, que se perda moita terra por aquí. E ao mesmo tempo eso vai ir compostando pouco a pouco. Ben, entón, nada, poñemos terra como 3/4 por aí. Esquecíaseme. Aquí sí que rotulo, eu nesto negro, a verdade é que parece que ao mellor non se vai ver, pero se utilizades un roto azul ou de, bueno, este fucsia, incluso con negro, dándolle a luz sí que se ve o que escribides, aínda que a maceta sexa negra. Entón aquí vou poñer cana índica e lembrade a data. Entón, non sei se se ve. Bueno, sí que o vedes, E se non, pois o pauciño, vale? Poñemos o sustrato. Chuvia, xa sabedes. Xum. Listo. Agora, na chuvia, con eso mollado, vanse nos pegar genial. 5, perfectas. 1, 2, 3, 4, 5. Teño aquí as miñas sementes dispostas en pentágono. E agora, sustrato, canto? Pois tanto como ocupa a propia semente. E outra vez chuvia. Pum. Normalmente o que se fai é
facer varias de macetiñas para cousas que queredes pouco, pois por exemplo de habanero, puxen tamén poucas, porque tampouco me interesa ter moitas plantas de habanero, ou de chili picante, ou de, pois non se me ocorre, ou de fisalis, tampouco queredes 30 plantas o mellor. Do que queirades poucas, este é un bo sistema. E despois, pois para que non perda auga como facíamos co do alveolo, para que non se deshidrate demais, estas, por exemplo, van xenial. Estas da lasaña, se tendes no cole catering, podedes preguntarlle en que veñen as lasañas ou tal, normalmente veñen nestas chismas de aluminio. E incluso se as queredes usar de semilleiro de outro tipo, como estas teñen pouco fondo, sí que está ben facerlles un drenaxe, pero isto nada, con as tesoiras ou cun punzón facedelle 5 buratos e xa está. Neste caso me interesa que non teña buratos porque para que esta maceta reteña un pouco a humidade, cando a regue, que quede aquí un pouquiño de auga que poda volver a chupar. Pois xa está, temos as de sementes que van pouquiñas porque queremos pouquiñas, as de alveolo porque nacen así en grupo, e a de bandexa. Así que o próximo vídeo non sei de que será, pero sí que en canto teña estas plantiñas un pouco medradas, facemos o de repicado, o de como cambiamos esas plantiñas a macetiñas pequenas ou grandes, e vos explico os truquiños para que as raíces non se fastidien e que o trasplante vaya fenómeno, e tamén faremos algún trasplante directo ao chan. Polo medio, a ver si vos gravo un pouco o tipo de bancales que teño. Algúns son low cost, outros zero cost, bueno, adaptados a diferentes circunstancias. Entón, teño que ir preparando un vídeo sobre eso. Pois nada máis, ata aquí. Feliz sementeira e, sobre todo, feliz colleita. Eu xa marcho aquí dentro. Aquí dentro xe fai un calor. Será este sur sahariano que nos ven. Ala, biquiños, portadevos ben. Chao.